Moaña celebrará el Día de las Letras Gallegas sobre dos ruedas. Lo hacen con el Campeonato de Galicia de Ciclismo de Fondo en Estrada. Esto va a ser o próximo venres 17 de mayo, a partir das 9 da mañá, durante toda a mañá, na Praza Bastos de Moaña. Aí estará a saída e a meta. A partir das 9 sairán os corredores de categoría senior e máster. La actividad deportiva comenzará temprano y es que por delante le quedan 76 kilómetros. A un circuito que será da Praza de Abastos, irá ata a Rotonda do Gordo, pasará por Cangas, volverá polo Con, ata chegar outra vez a Praza de Abastos e despois o mesmo circuito a partir das 11 para categorías élite sub-23 que van a facer 116 kilómetros. Serán, como dixemos, as 11, tamén a meta, despois de 8 voltas, igual na Praza Bastos. Unha ruta para disfrutar, pero que tamén tendrá sus dificultades. É complicado, calquer circuito que facamos nesta zona vai ser complicado por a orografía do terreo, de todo subidas e baixadas e tal, vai ser moi atractivo, vai haber unha carrera moi aberta, vai haber, esperamos, carreras abertas e moi disputadas, moi, sobre todo, moi vistosas para os espectadores. Creemos que é un circuito moi bonito, van dar os élites sub-23 8 voltas. Eu creo que no ciclismo depende moito da velocidade, non, dos corredores. Se van tranquilos, pois non se fará duro, pero como vayan deprisa, ao final eu creo que se vai facer un circuito bonito e duro. Non? Mostrar o meu apoio á organización, que unha vez máis de sobresaliente, o seu ímpetu por organizar probas en Moaña, no meu povo. E bueno, destacar do recorrido, que vai a ser un recorrido moi seguro que moi disputado, porque non é excesivamente duro, tampouco é fácil, entonces dará lugar a bastantes alternativas. Espero que acudan moitos participantes. Eu non vou poder estar esta vez a aplaudir por compromisos, pero bueno, estarei presente en espírito. A Federación está encantada de facer aquí un campeonato máis. É o segundo campeonato consecutivo que se fai, porque o primeiro foi no mes de decembro, o Campeonato Galego de Ciclocross, e agora o primeiro campeonato galego de élite en estrada para élite e para máster, pois vai a ter a Moaña como poboación que acolle estes campeonatos. E bueno, supoño non, evidentemente non é unha casualidade, é fruto de un traballo, é un traballo que está facendo Punta Fondón. Estás mirando que se está volcando no ciclismo totalmente, bueno, que é o deles, evidentemente, pero que hai moita preocupación, que non paran de facer pruebas, todo. Entonces, o único que esperemos é que este é un bo día, que acompañe, que teníamos unha boa prueba nada máis. Según la Federación Gallega, estos campeonatos tamén demuestran que se pode hacer mucho con pouco. Debido ás crisis económicas, está se demostrando tamén que con poucos recursos tamén se poden facer as cousas. Non fai falta que sean as cousas ribombantes e espectaculares, simplemente o que se trata de promocionar o ciclismo. Porque en tiempos difíciles tamén é importante distraerse, e que mellor que con nuestro deporte favorito.